nada que se cae. Ay, oye, espera, ya que habéis venido hasta la visita, yo os lo ofrezco sin compromiso. Lotería para caminar desde la fundación aquí. Celébrase aquí neste marco tan axeitado como é o souto da carroza. As castañas hai que as comer e recollelas ali onde caen. Este é o sitio ideal. Querelles agradecer a todos un ano máis a asistencia tan masiva a esta festa que tanto representa para o noso concello. Para dar o pregón chaman a políticos, futbolistas ou artistas. Parece que non ten xeito chamarme a min, que da política xa pasei, ou ao fútbol nunca xoguei, e con mirar a simple vista xa ven que non teño pinta de artista. Ou dicirme que eran da asociación A Coroa para vir aquí a Folgoso e xeñeseu. É o que a Coroa non cousa xa cambia, porque eu que as castañas algunha relación teño. Nos 50 anos que traballei de carpinteiro, castañas non comín moitas, pero virutas de castaños saquei un lote delas. Agora, como estou xubilado, conto contos. E, por certo, dan máis cartos que as virutas e menos traballo. Sendo rapaz, cando iba á Cruña ca miña nai, estaba desexando chegar para ir a xunto ao castañeiro, e mercaba-me unha peseta de castañas asadas e eu ruía toda a tarde. Tamén cando íamos ao baile, á porta do salón había unha muller que estaba cun pucheiro de castañas cocidas, daba 6 por un real. O malo era xuntar o real, que moitas veces se marcábamos as castañas non podíamos ir ao baile. Na casa onde eu nacín e sigo vivindo nela, paraba un afiador de Ourense, e cando ia á súa casa traía un saco de castañas e un garrafón de viño tinto, e pa nós tiñamos festa toda a semana. Eu as castañas comparoas con algúns políticos. Cando están arriba do álbare non lles podes tocar porque pican. Cando maduras non hai quen lles meto o dente, e despois de cocidas hai que sacarlle a pelexa. Antes de vir as patacas da América, as castañas era o que máis se comía en Galicia. Facíanse o caldo delas, comíanse asadas, comíanse ata guisadas. Eu iría hasta máis longe. Cando Adán e Eva andaban polo paraíso, din que Eva que lle deu a Adán unha mazá. Eu penso que máis ben lle dou unha castaña. O que pasa que ele era tan lacazán que lle tivo que dar pelada. Pero vostedes sí que viven nun paraíso, neste remanso de paz, que non como nas grandes cidades, que a sombra dos castiñeiros son casas con moitos pisos e as carballeiras son plazas de cemento e de ladrillo. Ademais, vostedes, á parte do paraíso, tiñan un deus, como era o poeta Uxío Novoneira, que, co seu saber, predicou todo o ben destas terras do Courel. Terra moura das montañas, boa terra que desauga e desauga nas entrañas. Pasalo ben, que viva o Courel.